A Voz de Galicia nunca defrauda ca súa propaganda, é un aparato de propaganda do Partido Popular, que vive de subvencións, está claro, e a misión a fundir ao soldado Sánchez é o seu obxectivo. Teñen unha obsesión con Pedro Sánchez e coa familia de Pedro Sánchez e co entorno de Pedro Sánchez. Eu vos recomendo que leades a sentencia, que vexades por que non o sentencian a penas de cárcere, que impedía as penas de cárcere. E, por suposto, isto vai ser recurrido. E posiblemente quede en nada, porque a sentencia, desde logo, é, cando menos, unha barbaridade, como digo, executivo realmente. Pero non contentos con esta campaña misión acabar co soldado Sánchez, vemos a campaña salvar o soldado Feijóo. El absentismo cuesta a Galicia más de 3.200 millones al año. Las bajas médicas son ya la principal causa de las ausencias. Señores da COZ de Galicia, as baixas médicas non é absentismo. Os permisos non son absentismo. Hai que facer un estudio sobre absentismo e deixarse de caralladas, é dicir, non xustificar estas políticas que buscan culpabilizar os traballadores de estar enfermos, que é o que busca o Partido Popular e que xa o fixeron. Os que tendes memoria sabedes que isto xa pasou. Isto é un déjà vu. Cuidadiño, cuidadiño coa Voz de Galicia, porque xa estamos en campaña.